Hola, moi boas a todas. Imos agora con este ciclo de conversas nos que festexamos os 25 anos de Acotenol a abordar un dos temas que eu creo que son máis complexos e temos aquí tres víctimas propiciatorias para tratar un dos temas que é máis complicado, sobre todo de resumir nunha conversa tan curta. Como eu contesto, 25 anos non é que sexan moitos, pero son abondo para falar da evolución da situación sociolingüística en Galicia. Temos algunhas datas, algúns fitos legislativos que marcaron estes momentos, que quería poñer en riba da mesa, como o Plan de Normalización Lingüística de 2004 e os decretos, o famoso decreto de 2007 e o de 2010 no ámbito educativo. E para iso quería comezar con Ana. Hola Ana Iglesias Álvarez, investigadora e docente da Universidade de Vigo. Pero permíteme, Ana, por favor, que non saudaba as demais. A Susana Mayor Redondo, do Centro de Documentación Sociolingüística de Galicia, e a Rosa Moreiras, técnica de normalización lingüística do Concello de Ames e secretaria da Acotenol. Empezamos contigo, Ana. Sei que é unha pregunta complexa, pero tamén sei que és perfectamente capaz de respondela. Para min empezou, digamos, con moita ilusión polo que acabas de comentar, non? Porque foi unha sorpresa que por fin en Galicia, pues, desde a política, logo desde o goberno, se fomentase a realización dun plan xeral de normalización, non? Entón foi unha época moi esperanzadora porque por fin parecía que se ia acabar esa forma de aplicar en Galicia política lingüística tan voluntarista, non? E tan dependente da base e non máis desde arriba, non cunha política lingüística macro de baixa intensidade, como se ten cualificado de feito, non? Por expertos na materia. Entón, como digo, empezou, pois, penso que con moita ilusión, o plan xeral reuniu a persoas de moi diferente ámbito, a persoas, incluso me atrevería a dicir, de ideoloxías diferentes, e foi un proxecto moi ambicioso, foi moi bonito que fose aprobado por unanimidade polo Parlamento de Galicia, etcétera, non todo aquilo. Pero claro, toda esa ilusión e toda esa esperanza, pois aínda se converteu en maior tristeza, diría, decepción, frustración, incluso no meu caso que eu participei no sector número 2 do Plan Xeral de Normalización, non elaborando, case podería dicir que ata frustración, impotencia incluso, non? Porque, como ben sabedes, pois, por exemplo, para exemplificar no ámbito educativo, efectivamente, o decreto 124/2007, non, da distribución das linguas no sistema educativo, sí que se baseaba no Plan Xeral de Normalización, non? Entón, tal cal, vaya, tomaba as medidas tal cal dese Plan Xeral, que é un decreto que vai en contra do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Non sei se o mellor soa moi radical este en contra, pero é o que opino, vamos, que é un decreto que non só apoia, non prioriza a lingua galega, senón que realmente na situación na que estamos, eu diría que vai en contra da lingua galega, non? Porque o outorgarlle un tratamento igualitario á lingua claramente dominante na actualidade, o castelán, e incluso o inglés, o tratar as linguas por igual, está desprotexendo totalmente e atacando a lingua débil, que a lingua galega, non? E isto ten consecuencias non só no ámbito educativo, senón todo o que foi este cambio de decretos foi acompañado dun discurso ideolóxico que fixo moito dano tamén no que é a conciencia social. Entón, a min xa hoxe, no 2021, 20 anos despois do comezo da 10 anos despois, perdón, do comezo da aplicación do decreto 79/2010, detectou un gran retroceso, non? Non só, como digo, en canto ás competencias e usos do alumnado, senón a nivel social, a raíz, quizáis, de todo ese conflito ideolóxico que se originou, fomentado por pequenos grupos, pero os que se lle deu
unha gran difusión nos medios incluso, non? Os que se lle permitiron poñer altofalantes. Entón, fixeron moito ruido, a pesar de que cuantitativamente pues, non eran moi representativos, non? Do que a sociedade en xeral. Entón, hoxe en día, incluso voto de menos que o tema da lingua e o conflito lingüístico non estea máis no debate social, non estea máis sobre a mesa. Penso que realmente os que van en contra do proceso de normalización conseguiron ese obxectivo de, por unha suposta paz lingüística, de ocultar que sí que hai un conflito e que sí que hai unha lingua débil e outra forte e que, polo tanto, a lingua débil si require pues, unha protección especial, non? Unha priorización en determinados ámbitos. En ese sentido, para min, a escola debe ser compensatoria da sociedade non só a nivel das linguas, senón a calquera outro nivel, pues, por exemplo, de igualdade de xénero. Entón, xa para rematar, que xa me paso de tempo, para min, xa digo, ao final, a ese nivel, non? Desde a política macro, porque preguntabas pola legislación, o resultado pues, triste incluso, frustrante, decepcionante e impotente. Rosa, con estes pausaramos, como se viviu e como se viviron estes momentos dende a Cotenaro, ti fuches secretaria durante un tempo, este contexto macro que nos acaba de perfilar Ana, no que imagino que esa idea de plan contra plan, como así foi acuñado, que coincidides ou non lo tens que contar agora, pero como se percibiu dende a Cotenol? Pues eu coincido plenamente con Ana nesa época de inicio de século, alá polo 2004-2005, que ademais coincide coa miña chegada tanto a Cotenol como tamén o traballo en normalización lingüística chegar a este ámbito. Lembro así estes días pensando cunha época pues, de moitísima ilusión. Temos un plan estratégico que parece que vai haber unha política lingüística coordinada desde o ente superior, que sería a Secretaría Xeral de Política Lingüística, a Xunta, que bueno, parece que se vai facer xustiza social dunha vez e que van empezar a cambiar as cousas. A Cotenol tiña presentada xa anteriormente, a finais do século pasado, por 1998, unha proposta de comarcalización de servizos, ou o que despois foi chamado o Consorcio de Planificación Lingüística, que se presentou públicamente, presentouse a Cotenol sempre actuando en positivo e aproveitando todas as oportunidades que podían xurdir. Ese era un momento de oportunidade, esa proposta que xa estaba presentada retomouse, seguiuse presentando e traballando nela, parece que se camiñaba cara aí. Houve despois un cambio de goberno no 2005, entramos aí nunha época 2005-2009, con moita esperanza para todas e todos, e parece que case estuvo a punto de, efectivamente, de que en Galicia tivésemos unha política lingüística coordinada e que ese consorcio se ia poñer en marcha. De feito, alrededor de 2007, creo que se presentou públicamente ese consorcio, aprobouse no Parlamento e dotouse de orzamento no 7 e no 8. Sen ningún tipo de explicación oficial, rematou aqueles 4 anos de goberno e o consorcio non se chegou a constituir nunca, en ningún momento. Había, bueno, consorcios de planificación lingüística e o consorcio de terminoloxía. Entrou aí, empeza un pouco a ilusión, non baixa, porque a ilusión, se algo caracteriza a Cotenol, é traballar sempre en positivo en adaptarnos un pouco aos vimbios que temos. Entón, seguimos sempre pulando, pero efectivamente pareceunos unha oportunidade perdida no seu momento. Despois entramos no que o marco legislativo que está detrás da normalización lingüística é moi escaso, foi moi escaso, pero sempre parecía que íamos avanzando moi lentamente, pero que non se ia cara adiante non íamos moito, pero cara atrás tampouco, estábamos como parados.
ata chegar a ese bienio negro, que así que chamamos, que sería os anos 2007-2009, no que se, o que antes facía mención Ana, se contrarregula ou se regula en contra da lingua galega, foi algo que nunca pasara e que sí que foron momentos de grande preocupación e de grande decepción. Bueno, o que decía Ana, bueno, que se derrogou o decreto do ensino, entramos no co decreto do plurilingüismo, é algo tamén importante que é unha modificación que se fixera da Lei de Función Pública para algo tan básico como que calquera aspirante a traballar na administración unha das probas de acceso tivese que realizala en lingua galega, pois tamén neses anos, non lembro ben, foi 2009-2011, modifícase a Lei da Función Pública para impedir iso, algo tan esencial como a que calquera aspirante a traballar na administración teña que demostrar que pode defender o seu traballo en lingua galega facendo únicamente unha proba de acceso, unha das probas de acceso en lingua galega. Pois ata iso se derrogou, bueno, pois foi unha volta atrás importante. A Cotenol apoiou sempre, bueno, formou parte no seu momento de Queremos Galego, entón apoiou, aparte de facer propostas en positivos, pois apoiou a resposta social, porque sí que houve unha resposta social importante en aquel momento, que eu creo que demostra que, a pesar da situación que vivimos, socialmente hai vontade de que a situación cambie e de que a lingua sexa algo normal. Por lo menos, cando regulan en contra dela, somos capaces de movilizarnos e de sair á rúa e dicir aquí estamos, tanto a sociedade en xeral como a Cotenol, por suposto, en particular. Susana, falábase agora desa lei de 2009, do consorcio que non foi, pero sí houve algo que sí foi, que foi o Centro de Documentación Sociolingüística de Galicia, porque ese sí se creou, ti estabas aí, e sí me gustaría que contases pues, ese momento de nacemento e que papel desenvolve. Case vou comenzar por decir que estaba aí, que estou aí, é dicir, o CDSG está, porque claro, despois do que Ana, Emma e Rosa están comentando, debe ser das, digo con modestia, pero debe ser das cousas positivas que podemos tirar desde ese momento. O CDSG é unha peciña que explica, é un exemplo do que se estaba facendo nese momento, non? A Cotenol creo que puxo cunha voz organizada e potente, que sempre foi a voz da Cotenol, en riba da mesa, é aquilo de somos moitos, é moito o traballo, sabemos o que queremos e o que se necesita, pero isto hai que estruturalo. Hai que sair do voluntarismo e comezar a organizarse e a tomar responsabilidades, non? Niso apareceron as demandas, niso apareceu pedir un centro de documentación. O CDSG en sí era produto de demanda, pero tamén era, e é unha a propia filosofía da Cotenol e de todo este sector profesional, que se quería? Queríase sacar a máxima rendibilidade o que se facía, queríase traballar en rede e queríase funcionar dunha forma profesional. Nos, pois, ata o día de hoxe, estábamos nesa parte de localizar recursos, ser parte da rede. Ao final éramos e somos, porque hai rede, a pesar de todo. Parte desa rede dando soporte, pero tamén existimos en función do que se demanda, non? E do que os servizos e os equipos demandan, necesitan e crean, porque crean moito. Iso sí, eu, se me permitides entrar á conversa do que estabades falando as dúas, desde dúas ópticas, pero ao final era o mesmo, de novo, desde o voluntarismo, de novo, desde a implicación persoal, iso nos vémolo en todo o que se está facendo, e tamén no que nos se fai, nas actividades, nas iniciativas, nos recursos que nos chegan. Por desgracia, demos esos primeiros pasos, ilusionámonos e creemos de verdade que ter un plan, que logo ter un decreto, que logo ter algunhas outras medidas e a ser o esquelete, non? Para un traballo máis estructurado que non ia ir cara atrás, pero sí, ademais eu creo que levando a lingua ao lugar onde non se meterá nunca. Eu creo que o primeiro ensaio do dereito a esa extraña liberdade, non? De impedir saber, de impedir coñecer, de impedir ter unha lingua neste caso,
ese dereito das familias suposto a eliminar a lingua nos seus fillos, por exemplo, que era o que se protexía co decreto de 2010, foi un camiño cara atrás e ademais a outra dimensión. E que a nós, na parte profesional, a vos, non? Porque nós somos ese pequeniño balcón que vos mira e que vos axuda, volvemos a ver un voluntarismo, pero cunha marea en contra máis forte. A iso quería referirme agora, e volvo a Rosa, porque eres a técnica de normalización lingüística que temos hoxe aquí, a evolución dos servizos de normalización lingüística. Falaba agora, Susana, dese voluntarismo, desa precarización, como vesti? Quería volver, contesto xa agora, pero gustaríame volver un pouco ao de antes que me estaba pensando que se me foi unha cousa, eu creo que importante. Arredor de, bueno, consorcio, que non foi, eu creo que na de ser, ten que ser, tamén un pouco para coordinar os servizos de normalización lingüística, arredor de 2000, finais de 2009, 2010, co novo goberno da Xunta, que agora mesmo está, desde a Secretaría de Estado convidouse a Cotenol a formar parte dun grupo de traballo que era o grupo a través do que se iba definir o que ia ser o que hoxe é a rede de dinamización lingüística. Non? A Cotenol foi a esas xuntanzas e ese grupo de traballo tamén con moita ilusión, como sempre. Achegou propostas interesantes, entón volvemos defender ali que o camiño era o consorcio, que se realmente non se constituía un consorcio interadministrativo, era porque realmente non había vontade política, porque criterios, outro tipo de criterios técnicos e objetivos non os había, pero ainda así entendíamos que a rede podía ser ese primeiro paso. Non? Entendíamos que unha das ferramentas importantes para estender o que son as unidades técnicas, os servizos de normalización lingüística, por todo o territorio que tiñan que estenderse, destabilizálos, porque xa teñen máis de 30 anos desde que naceron os primeiros, pero ainda seguen nunha situación similar con moi pouca estabilidade que non chegan nin ao 20% dos concellos de Galicia, era a convocatoria que sacaba a Xunta de Galicia a orde de subvencións. Entón, nós entendíamos que esa orde de subvencións tiña que ter uns recursos económicos importantes e que había que definir claramente o que era un servizo de normalización lingüística. Que é isto? Que é un servicio para que serve? Cales son as súas funcións? Eu creo que foi o que se sacou en limpo dese grupo de traballo é que a partir daquele momento, a partir de 2010, as ordes de subvencións da Xunta de Galicia definen claramente o que é un servizo de normalización lingüística e definen cales son as súas funcións, cal ten que ser tamén a categoría dos técnicos e das técnicas, e que traballo teñen que ir desenvolvendo. Creo que foi un avance nestes 25 anos que se definiran aí, que estean definidos o que son, polo menos na teoría, o que son os servizos de normalización. Despois, na práctica, pois seguimos nunha situación similar, non, pero non mellorou moitísimo a situación. Os servizos seguimos sendo inestables. Hai unha boa parte do territorio que non conta con unidades técnicas que desenvolvan o proceso de normalización lingüística. E despois botamos en falta, sobre todo, unha coordinación. Porque eu case vexo a lingua, a normalización, como unha casa moi grande, cun tellado que está caendo, que está en moi mal estado. Entón, os técnicos e as técnicas que andamos polo país, pois ás veces, onde ten tella, onde empezan a caer pingueiras, poñemos un capacho, para que non chova tanto ali, pero que empeza a pingueirar por outro lado, e hai unha parte do tellado que xa non ten tella. Entón, é unha descoordinación total. Se foron saindo algúns programas colaborativos, que xa creo que xa falaste, xa se falara deles, o Apego, o Xutubeiras, calquera destas é única e exclusivamente pola vontade dos técnicos e das técnicas, polo voluntarismo que dicía Susana. Ás veces facendo incluso malabarismos para esquivar as trabas administrativas porque nos encontramos todos os días. Entón, eu creo que o primeiro, se queremos tomar en serio a política lingüística neste país, é facer algo coordinado, que chegue con recursos técnicos e económicos e que chegue a todo o país. Porque non podemos amañar aquí nada se desamañamos polo outro lado. Ana, ti como ves?
A ver, a tua perspectiva da universidade, muy... dende fora. Sí, claro, pareceme moi acertado o que comenta Rosa, non, de esa metáfora da casa e o tellado, non? Porque precisamente eu estaba pensando o tellado é a política macro, non? Os alicerces o baixo pois é a poboación, non? Entón, está claro que no noso caso, na situación de Galicia, os alicerces están ben mellor asentados e o que falla é o tellado, non? Entón, aínda é máis grave contando, digamos, cunha base social que, a pesar de non ter ese apoio institucional desde arriba, vemos que non para, non? E que se siguen realizando iniciativas, e o que acaba de comentar con respecto aos técnicos e técnicas de normalización, que realmente, aínda sen ter un apoio, sen ter unha estrutura, algúns con inestabilidade laboral, que é o peor para este tipo de actividade, non? E a pesar disso, fanse cousas, foi o que vimos tamén nos últimos encontros, non, de normalización, que realmente hai accións moi interesantes, pero sen unha estruturación e sen os recursos económicos e humanos suficientes desde arriba, pois non teñen o efecto que poderían ter, non? Entón, eu sinto se o mellor parece moi pesimista, pero é que realmente cada vez que temos un encontro deste tipo ou cada vez que escoitas o que se fan en determinados sectores, ves ata que punto hai potencial e que iso non se estea aproveitando desde unha política institucional que aposte de forma decisiva dunha vez por todas pola normalización da nosa lingua propia. Realmente é que me parece eso o que comentastes, creo que as palabras son oportunidades perdidas. Parece que estamos continuamente perdendo oportunidades, non? E con respecto a todo isto, ao final acaba chegando ás familias. A familia foi o reducto en Galicia que sempre mantivo aí o galego e está empezando a deixar de selo, non? Xa hai familias nas que todos os seus membros son castelanfalantes. E non hai un discurso social que anime realmente a estas familias a reincorporar o galego, cando aínda non o teñen tan lonxe. Eu creo que ademais estamos nun momento clave, no sentido de que se deixamos avanzar un pouco máis o proceso de sustitución lingüística, xa vai chegar un momento en que a súa reversión vai ser máis difícil, porque ata agora, en case todas as familias, hai algún membro galego falante, non? Que poida introducir o galego nese ámbito que é tan difícil ademais acceder, incluso neste caso desde políticas lingüísticas desde arriba. E nos tiñamos iso, por iso me gusta tanto a metáfora da casa, non? Non si tiñamos os alicerces potentes, estámolos deixando derrumbarse. Realmente creo que temos que dar un grito de alarma neste momento. Creo que sí que estamos nun momento clave de verdade, e que, vale, e que habería que demandar iso desde arriba. Susana, ti puxeches en riba da mesa o tema da precarización, de como percibides dentro do Centro de Documentación Sociolingüística. Cal crees que o papel aí que pode xogar a Cotenol? O que sería desexable que xogase? Ou si é posible xogar algún tipo de papel dentro da asociación? A ver, eu que xa puxen un punto negativo e intenso, non? Cando falei antes, pero non podemos falar de 25 anos e non falar do decreto e de toda o que salpica esta cuestión política. Voume ir agora ao outro lado. Tiñamos un plan, non? Comezamos falando dun plan. Un plan que está aí, que se decidiu ignorar e decidiuse facer política de outras maneiras. Que se avisou por activa e por pasiva que non funcionaba, que os datos darían peores resultados, e agora tamén temos os datos. Se había que manterse con distancia e dicir non falemos de política, falemos de outras cuestións, tiñamos as normas, tiñamos as propostas da Cotenol, moitas propostas da Cotenol, tamén de outras entidades, pero que as da Cotenol eran amplas e son, e ademais están vixentes. E agora máis temos os datos que din que traballar de outra maneira, que traballar de costas aos datos, aos profesionais e o traballo reflexivo
porque isto que digo ao final é un mérito, pero esa forma, podes volver a revisar todos os documentos, as novas de prensa, podes revisar a historia da Cotenol de forma crítica e podes ver que aí estaban as persoas que traballan, os profesionais e as profesionais, ao fin e ao cabo, dicindo o que era necesario e sempre con datos objetivos. Os datos son peores, pero estou segura de que moitas das medidas, véxase consorcio, por exemplo, teñen toda a actualidade, son necesarias e non creo que sexan matizables, honestamente o digo. Non sei se alguna de vos ten algo máis que engadir. Sei que unha mesa moi complicada, na que vos tocou o papel de analizar algo que durou moito tempo, con moitos puntos negativos, vemos tamén con algunhas sombras, pero si quería deixarvos unha última rolda, si queredes engadir algo máis, antes de que vos faga a última pregunta común a todas estas charlas. Tedes algo máis que engadir, que matizar ou que cuestionar? Eu iría un pouco que temos agora. Dá a sensación que nestes últimos tempos o que se quere poñer como un verniz de moi mala calidade, que é o que se chama normalización lingüística, e volvo á rede. Temos unha rede na que forman parte prácticamente, non son todos, a unha boa parte dos concellos de Galicia, e parece que contra a rede algo facemos, non facemos nada. Os concellos ou as entidades, as administracións ou asociacións que forman parte desa rede de dinamización lingüística, ese verniz de mala calidade, non sei se exixe para formar parte desa rede ningún compromiso, pero ningún compromiso non ter que. Por iso a Cotenol saiu dese grupo de traballo e rexeitou esta rede, unha rede así, desta maneira. Porque non hai ningún tipo de compromiso. Acaba sendo pois un escaparate desde a Xunta. Envíanse a esas administracións produtos culturais, a Xunta programa nesas asociacións ou nesas administracións, enlatados, sen coñecer o territorio onde van, sen coñecer as necesidades. E poño un exemplo moi gráfico e moi actual, do Concello de Ames. No Concello de Ames levamos anos traballando no mes de febreiro a redor de Rosalía pola vinculación que ten co Concello. Pois neste último mes chegounos desa rede unha proposta, unha función teatral de Rosalía, chega para aí, encaixa, vete ti na túa programación, que será, pois, en que ser, será en decembro, e a través de outro departamento chega outra, tamén de Rosalía, que volve ser tamén en decembro, dous meses con unhas semanas de diferencia, tamén sobre Rosalía e tamén para o Milladoiro, cando aquí neste tempo non se traballa nada, Rosalía traballase dentro de dous meses, volveremos en dous meses con Rosalía. Entón é enviar produtos enlatados culturais sen ningún tipo de planificación e sen ningún tipo de obxectivos normalizadores aos diferentes concellos. Iso é o que é a rede de normalización lingüística, que non conta para nada coas técnicas e cos técnicos de normalización lingüística que seguimos traballando, que seguimos subsistindo polo país adiante. Temos casa, faltaría o tellado, segundo que estivestes contando. Pediríamos para rematar unha última rolda na que definísedes cunha palabra a Cotenol e que lle desexades para o futuro. A ver, eu, para min a Cotenol é, sobre todo, axuda. Penso que esa palabra, sinxela, modesta, pero é o que eu sinto, non? Que a coordinadora está aí para axudarnos os que, de forma voluntarista, efectivamente, queremos sí apostar pola normalización lingüística, non? Cara ao futuro, a min o que me gustaría, en a liña do que estamos falando, moitos anos para Cotenol, pero o meu desexo, digamos, non? Xa que veñen aí os reis dentro de pouco, é que a Cotenol pudese traballar, pois como está comentando agora Rosa, como tamén dixo Susana antes, non? Nunha estrutura que pudese traballar de forma planificada e de forma colaborativa, con digamos, lonxe das institucións, senón o contrario, non? Que as institucións aproveiten
isto que se realiza desde a base, non? En ese sentido, permitídeme aproveitar a voz que me dades aquí para reivindicar a recuperación do que xa está elaborado e simplemente que ter vontade para aplicar, que é o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Un pouco na liña tamén do que acaba de comentar Rosa, que rexeitemos a hipocresía, non? Que nos toca vivir moitas veces polo que nos ven desde arriba. Susana. Pois eu, a ver, como xa falei da parte seria e sesuda da Cotenol, que para min é importante, non? É do que falamos, de traballar e traballar ben, voume quedar ca outra parte agora, non? Eu agora penso na Cotenol e penso nesa outra cosa que nos fai falta, que chispa. Penso no LG por 15 e penso en tantas actividades que fai directamente ou que promove e penso neso, na chispa que tamén necesitamos para estar, para sorrir e para seguir, non? O Reis, así de inmediato, fortaleza. É o que lle pido para Cotenol, que siga forte e cada vez máis forte porque a necesitamos moito. E parabéns para todos, claro. Rosa, veña. Pois eu se penso nunha palabra que defina Cotenol, para min é moi difícil, porque serían moitas cousas, non? Pero se me teño que quedar con algunha, levo aquí esta naco de conversa pensando, quedaría con ilusión. Con manter esa ilusión para seguir traballando e para seguir no camiño. Que lle desexo a Cotenol? Pois a Cotenol desexo que siga onde estando, que moitos dos avances destes últimos 25 anos non seríamos os que somos sen a Cotenol, que nos está incluso ocupándose de algo que é a formación dos técnicos e das técnicas, porque realmente onde encontramos formación específica que non a hai noutro ámbito é a través da Cotenol, neses que atende sempre a demanda das persoas que formamos parte da asociación e intenta cubrir e poñer o seu granciño de area para ir formando as persoas que traballamos en normalización da lingua, que traballamos coa lingua. E desexarlle pois un pouco que siga medrando, que se sigan incorporando persoas a esta bendita asociación, que todos somos poucos para ir facendo este camiño, entón que siga medrando e que se siga chegando a Cotenol calquera persoa que teña ilusión, que queira traballar en lingua, que queira traballar pola xustiza social tamén, pois que se achegue a Cotenol e que siga medrando e coa mesma fortaleza que ven amosando pois nestes 25 anos. Moi ben, pois dou vos infinitas grazas a todas por ese traballo de concreción que era moi difícil e efectivamente, como acabades de decir, pois que veña, que se siga sumando moita xente máis a Cotenol. Eu quería engadir que despois de escoitarvos, tía un pouco, viñeronme dúas Penélopes á cabeza. Unha de Díaz Castro, non? Esa que di un paso adiante e outro atrás, Galiza e a tía dos teus sonos, non se move. E despois de escoitarmos a Moitas de a Cotenol, eu quedo coa outra Penélope, coa de Xoana Torres. Así falou Penélope. A que novelo e tanta historia, eu tamén navegar. E eu creo que ese sodes a Cotenol. Así que, mil parabéns. Gracias. Grazas. Grazas.